me pasó que desperté e ahora non puedo, non quero dormir. O Castañazo Rock ten a toda marcha a súa maquinaria para a intensa actividade que agarda a Chantada os vindeiros días 10 e 11 de novembro. A Asociación Cultural que organiza o Festival de Referencia do Outono en Galicia presentou hoxe de xeito máis oficial xunto con integrantes da Deputación de Lugo e do Concello de Chantada toda a programación da inminente edición. O organismo provincial achega unha axuda económica de 6.000 euros para a celebración. É importante ter festivais na nosa contorna, sin dúbida, un deles e que ademais referente para outros moitos que poidan vir é o Castañazo Rock. Como dixen antes, todo un referente no panorama cultural galego. Felicitalos ademais pola organización, pola altísima calidade dos grupos, que, bueno, seguramente nos dará conta máis polo miúdo de cada un deles, e tamén polo que significa un evento tan importante nunha comarca como a de Chantada, porque máis alá de ser un punto de encontro para todos os amantes deste tipo de música, pois é tamén unha fantástica oportunidade para que calquera se achegue ás terras de Chantada e poida disfrutar dunha fin de semana pois coa familia, cos amigos, coñecendo toda a contorna. O Concello é outro dos organismos que colaboran con este festival de inverno, polo que o concelleiro de Cultura, Manuel Dieguez, tamén estivo presente neste acto celebrado hoxe en Adegas Amedo, outro dos patrocinadores. Con respecto ao que o Concello pode facer, o compromiso está adquirido, máis se cabe melloralo, por suposto. Creo que estamos en disposición de poder melloralo, isto me refiro económicamente. O Castañazo é un referente, un dos festivales ahora mesmo de Galicia, nestas datas non hai outro. É un referente económico non só para Chantada, sino para os alrededores, porque vai a vir moitísima xente que vai a estar, vai a consumir, vai a gastar, vai a dormir, vai a facer vida aquí un fin de semana. A portavoz do PSD na corporación quixo animar a participación do pobo nesta cita na que o rock, o rap, o bravú, as mesturas de música folk e moitos outros estilos están presentes nos últimos anos. Este evento que cada ano suma máis xente e trae tamén máis xente a nosa vila, constituíndose sen ningunha dúbida nunha das celebracións referentes de Chantada xunto coa Feira do Viño, co Folión de Carros e, polo tanto, agardando que unha vez máis Chantada se encha de xente que participe no festival. A Asociación Cultural O Castañazo fai cumplir a este festival a 15ª edición e a 10ª da nova xeira que recollía a esencia inicial do movemento bravú e dos primeiros castañazos. Iván Gómez é o presidente deste colectivo e sinalou que as previsións de participación poderían chegar ás 10.000 personas, sumando as dúas xornadas. O mes pasado se cumpliron 10 anos da fundación da Asociación Cultural O Castañazo. Empezamos, non sabíamos que 10 anos máis tarde seguiríamos co festival, pero, pasou moita xente, moitos por diversos motivos personais, precisamente porque pasaron 10 anos, xa non están. Somos menos os que quedamos, pero non menguou o número de organizadores. Isto é bon, isto quere dicir que hai moita xente da vila, xente moza de 20 anos que se uniu á organización do festival, e isto é sinal é sinal da importancia, do que aporta realmente como actividade socioeconómica da vila. Esperamos unha afluencia de público de 5.000 personas por día. Aparte, pódese dicir que o 80% son de fora da comarca, polo tanto é indudable a repercusión económica que pode ter para a hostelería e para a hostelería principalmente, pero en xeral. Desta volta serán 2 días de propostas principalmente musicais, pero tamén culturais e lúdicas para todos os públicos. A ampliación a 2 días é algo que pretende consolidarse para chegar máis bandas ao cartaz. Unha delas será precisamente Os Rastreros, un nome que volve á carga con novo disco e que quizáis nunca marchara, xa que o espírito está presente sempre nesta cita. Estamos moi orgullosos e moi contentos porque un festival no que nas primeiras edicións Rastreros eran os que estaban aí empezando con isto, e que agora esta xente
da organización como Iván e compañía, pois que están facendo un traballo xenial levando o festival a uns niveis bárbaros, de primeiro nivel estatal e galego. Polo tanto, para nós é un tremendo orgullo estar aí a noite do sábado e pretendemos pois presentar o que é o segundo traballo despois de uns cuantos anos. Eu estou aquí un pouco como novo integrante da banda, e os meus compañeiros hoxe non podían estar aquí. Entón, pois, o que vamos a tratar de facer vai ser un concerto intenso no que vamos a presentar material novo, pero tamén queremos non esquecernos do que son un pouco as cancións míticas, non? Os rastreros tocarán o sábado e esta noite serían publicados todos os horarios dun nutrido programa. En total, ata 12 grupos do panorama galego estatal, dos que xa temos falado e seguiremos a facelo nos días vindeiros, e que se verán rodeados de múltiples actividades xa inherentes ao castañazo, como son o magosto, o castañazo infantil, os cantos de taberna e os xogos bravús. Atentos ás redes e á web para ver con detalle os amplos contidos. Todo comeza coa apertura de portas o venres 10 de novembro ás 8 da tarde no Mercado Gandeiro de Chantada. Temos as entradas á venta que se poden adquirir a través da nosa página web www.castañazo.com. Son online, en calquera oficina de correos tamén, e nas principais cidades pois habilitamos puntos físicos. En Chantada tamén, concretamente Café Meigo e Ubuntu Refugallos. Dicir que temos buses organizados, realmente o xestiona unha empresa que é Festimás, haberá buses organizados desde Santiago, Vigo, Coruña, Ourense e Lugo.